Buenas noches a todos y a todas, y gracias por el respaldo a esta importante manifestación. Vamos a la lectura o manifiesto para fechar la manifestación. Que nada mejor cuando estamos reivindicando unos mejores servicios sanitarios a población de Vigo y su comarca, que una paciente, una usuaria, lea el manifiesto. En todo caso, antes de comenzar el manifiesto, reseitar las declaraciones del gerente de área sanitaria de Vigo o del consejero, que siempre que falan de Vigo, falan de problemas puntuales. Problemas puntuales como de hoxe de onte, donde decenas de intervenciones quirúrgicas tuvieron que ser suspendidas por falta, en todo caso, de boa xestión o responsable de sanidad pública en Vigo y en Galicia. Por eso, desde aquí, decimos que sobra gerente de esta área sanitaria y sobra este consejero. Pero fundamentalmente decir que padeceu fue una verdadera paciente de la sanidad pública en Vigo, fue una constante usuaria, pero eso sí, es una mujer que reivindica sus derechos y cuando tiene un problema o hay constancia por escrito. Buenas noches a todas y a todos. A Xunta de Persoal do Sergas da Área Sanitaria de Vigo agradece a vosa presencia aquí para poñer de manifesto que é posible rescatar a nosa sanidade pública. Estamos aquí convocadas para reclamar os servizos sanitarios 100% públicos e coas e cos profesionais necesarios, tanto nos hospitais como na atención primaria. Non podemos consentir a masificación na atención primaria. Reclamamos que se construan os centros de saúde necesarios e que se dote do persoal suficiente para que poidan traballar con dignidade e atender as persoas que acoden a eles coa calidade e o respecto que merecen. A situación é de tal gravidade que as e os médicos de familia e pediatras de atención primaria da área sanitaria de Vigo teñen denunciado diante da xerencia que asisten con preocupación ao deterioro da atención sanitaria que se presta nos últimos anos no primeiro nivel asistencial da nosa área. E indican que esta situación se agravou particularmente coincidindo coa apertura do Hospital Álvaro Cunqueiro. Na nosa área sanitaria, os pacientes están á espera de consultas presenciais de especialidades hospitalarias entre 6 meses e 1 ano e medio. Esperas que se realizan en caixa de correos sen data e mesmo con citas pendentes sen figurar en ningún rexistro. Esta situación vese agravada coa eliminación das citas urxentes e preferentes para os especialistas do hospital. Isto fai que os médicos de familia teñan que derivar as urxencias hospitalarias a todos aqueles pacientes que non poidan esperar tanto tempo. Xunto a isto, os médicos de familia que teñen que mandar a un paciente ás consultas aos especialistas do hospital teñen que facelo mediante teleconsultas, convertendo esta tecnoloxía, que podería ser unha axuda ben utilizada, nunha verdadeira barreira de acceso a estas consultas. Esta situación fai que nin nos centros de saúde nin nos puntos de atención continuada, PACS, se poida dar atención sanitaria que merece a cidadanía a pesar dos enormes esforzos dos e das profesionais. Por certo, que as e os profesionais dos PAC están estes días en pé de guerra, defendendo unhas condicións de traballo dignas e cos recursos necesarios. Tampouco podemos consentir as intolerables listas de espera actuais, tanto as cirúrxicas
como para realizar pruebas diagnósticas o consultas no hospital. Exigimos la xerencia da zona de Vigo unha verdadeira aposta por un plan para frear as listas de espera. E isto só se pode facer incrementando a actividade actual, aproveitando o 100% dos recursos durante todos os días do ano e incrementando aqueles que xa está demostrado que son insuficientes. Isto só será posible se a xerencia renuncia ás prácticas habituais de pechar camas en determinados períodos do ano para non ter que contratar persoal nas listas de contratación. Eses períodos nos que diminúe a actividade deberían ser aproveitados para apuntar esas listas de espera. Se melloramos a capacidade da atención primaria e se recortamos as listas de espera, teremos alguna posibilidade de rematar os colapsos nas urxencias. Non pode ser que teñamos un hospital novo que ten que durar máis de 50 anos que nos seus primeiros anos xa non teña capacidade para atender as urxencias. Pero está claro que os colapsos nas urxencias son en realidade un síntoma dos colapsos na nosa sanidade pública. E este colapso da nosa sanidade pública só poderemos solucionalo recuperando a xestión 100% pública do Hospital Álvaro Cunqueiro para poder dotalo de todos os recursos asistenciais que nos faltan e, por suposto, dun aparcadoiro público e gratuito. Tamén necesitamos contar cun hospital de Eixoeiro inteiro, sen camas pechadas e con servizo de UCI que permita que poidan ingresar pacientes máis complexos e tamén facer cirurxías máis complicadas. Desde a chegada ao poder de Núñez Feijóo, a Xunta recortou o orzamento sanitario nun 18%, pechou 970 camas, suprimiu 513 prazas de persoal médico e 1.121 de persoal non sanitario. Na área de Vigo, co peche do Xeral, do Rebullón e do CIES, só gañamos 6 camas hospitalarias, perdendo 3 hospitais públicos a cambio dun en mans dunha empresa privada. Estes drásticos recortes son os responsables das listas de espera, das dificultades de atención tanto nos centros de saúde como nos PAC e tamén dos colapsos das urxencias hospitalarias. Quen colapsou a nosa sanidade pública a principios de ano non foi a gripe, foi a política sanitaria posta en marcha polo Partido Popular. Os únicos beneficiarios desta política foron as empresas privadas que incrementaron un 42% a concertación con Sergas. Unha vez máis, temos que sair á rúa. Temos que facer unha gran movilización social que nace da alianza da cidadanía cas traballadoras e cos traballadores da sanidade pública e representadas pola Xunta de Persoal. Só así poderemos frear esta política impulsada pola Xunta de Galicia que discrimina a nosa sanidade pública. Pola defensa da sanidade pública